parte da banca e das grandes compañías de seguros de facerse con todos os recursos que se moven nos sistemas no sistema público de pensións, e entón por eso está nunha campaña permanente de reformas e de intentar que as pensións públicas de cara ao futuro sexan o máis baixas posibles, para forzar a que a cidadanía que teña capacidade de aforro vaya aos sistemas privados de pensións, que son o grande negocio do capital financiero, non? Isto é, bueno, a razón última que hai detrás de todo isto, e é o que nos levou, xa digo, a convocar esta manifestación para facerlle ver a xente que o sistema público de pensións é perfectamente viable, o que pase que hai que facer outro tipo de políticas en materia laboral e materia económica para crear emprego e emprego de calidade, e polo tanto a Seguridade Social terá moito máis recursos que ten hoxe como consecuencia precisamente dunhas políticas que fixe o Partido Popular nos últimos anos, justamente no camiño contrario.